definitiva, membros de toda a comunidade educativa, boas tardes a todos e benvidos a este acto de graduación co que clausuramos o presente curso 19-20 do noso Conservatorio Profesional de Música de Asturias. Sen dúbida, este debe ser un día de celebración e de felicidade, xa que hoxe culmina todo polo que estes nenos levan loitando os últimos 4 anos, algún deles, e os últimos 10 anos, os demais. Comezaremos dándolles un caloroso aplauso a cada un deles. Recibamos aos alumnos da promoción 2016-2020 que se gradúan nas enseñanzas elementais de música. Carmen Alegre. Diana Cabo. Oscar Díaz. Ana Fernández. Antina García. Alba López. Rocío Rodríguez. Vamos al tema de David Otero, sí. Agora, turno dos maiores, da promoción 2010-2020, que se gradúan nas ensinanzas de grado profesional. Icía Basanta, Carmela Domínguez, Antía Branca, Álvaro García, Aarón García, Pedro López, Javier Moscoso, José Domínguez, Martín Pena, Mario Romero e Sofía Ramos. Boas tardes. Chegou o día. Este é o vosso día. Hai que disfrutarlo. Cada ano nos toca despedir con tristeza a unha chea de rapaces que teñen convivido con nos por moito tempo, pois que compartimos moita felicidade, moitas risas, moitos e moi grandes momentos para o recordo, pero tamén moitos nervos, agobios en determinados momentos, algún que outro choro, moito traballo, moito. E, sen dúbida, grandes vivencias que nos fixeron medrar a nós como mestres e a eles como alumnos e a todos como persoas. Hoxe quero dirixirme a eles, que somos protagonistas hoxe, para lembrarles que estades aquí por algo. É o momento de recoller o froito do vosso traballo. Sodes un exemplo para toda a xuventude, pola vosa capacidade de sacrificio, pola vosa capacidade de colaborar en equipo, pola vosa capacidade para involucraros nos proxectos propostos, por todas esas horas de estudo en solitario e, en definitiva, por todos esos valores que tedes desenvolvado ao longo de todos estes anos. Chegou o momento de que todos e todas comencedes a construir a vosa vida, nun ou noutro camiño. En esa travesía atoparedes centros e centros de dificultades, como nesas partituras que vos poníamos nosotros de dificultades. Pero, como se salían desas dificultades? Loitando, vale? Sen medo e con contundencia, mirando sempre cara adiante. Tamén debo agradecervos que nestes últimos e moi duros meses que nos tocou vivir, nos que os mestres se nos encomendou a tan dura tarefa de animarvos e xestionar o vosso traballo na distancia, teñades sido vos, ás veces, un sincero sorriso a través dunha pantalla que nos deu ánimo aos nosos profesores. Sodes únicos, sodes imprescindibles, por iso sodes inolvidables. Esperamos que dentro de uns anos, mirando para atrás, lembredes con cariño a esta gran familia e nos faigades partícipe de todos cantos éxitos e desagrados.
Non é unha despedida, é un ata sempre. Esperamos que voltedes a compartir con nós, que a Musa siga a encher a vosa vida dun ou doutro xeito. Esperamos sempre, e por suposto, sempre estaremos aquí para todo o que precisedes. Tamén quero ter unhas palabras para as familias que compartiron con nós todas as vosas inquietudes. Tedes son rapaces increíbles. Como dixen, un exemplo. Grazas de corazón por estar sempre aí, dispostos para todo tipo de colaboración, para a vosa adaptación a esos horarios imposibles, ensaios interminables, a vosa tenacidade ao relacionar os vosos fillos e un sinfín de cousas máis. Sen vos, sen o vosso sacrificio, seguramente estes rapaces non estarían aquí. O seu éxito é o vosso éxito. Temos a sorte de contar con familias excepcionais e por iso hoxe celebramos con alumnos excepcionais. Tamén quixera ter unhas palabras para os meus compañeros de batalla, o claustro de profesores, partícipes das vivencias destes rapaces, colaboradores imprescindibles na súa formación, pero tamén na súa educación. Reímos con eles, sufrimos con eles, tamén nos enfadamos con eles. Traballamos moi duro para sacalos adiante, e este é o resultado. Unha promoción de 12 alumnos, unha numerosa promoción que noutros conservatorios hai moitísimos anos que non se dá. Esta é a recompensa do noso traballo. O traballo ben feito, o éxito destes rapaces tamén é voso. A todos os mestres, grazas pola vosa dedicación e compromiso. Non me podes esquecer dos membros do AMPA, do Conservatorio. Gracias pola vosa colaboración e iniciativas, que complementan sempre a nosa formación. Gracias pola vosa preocupación e o vosso traballo sempre de balde, sempre en favor dos nenos. E os pequenos, que non me esquezo deles, os pequeniños, decidíes que aquí teñen o exemplo a seguir. Traballastes moi duro ata agora. Hoxe cerrades o primeiro ciclo da vosa formación, os primeiros 4 anos. Anímos a seguir traballando igual de ben que ao de agora, porque uns anos ocuparedes o lugar dos vosos compañeros maiores. Hai que traballar moito, hai que sacrificarse, pero a recompensa é inmensamente maior do que poidades imaginar. Estamos moi orgullosos de todos vos, pequenos e maiores, os nosos pequenos grandes músicos. Esperamos que disfrutedes deste que o vosso día e lembrade. A educación é o voso pasaporte para o futuro. O futuro pertence a xente que se prepara hoxe. Seguide traballando e acadaredes o que vos propoñades. Moitas gracias a todos e todas, por tanto, e por todo. Antes de ceder o turno a Tania, que é a nosa consellera de Educación, quixera ter unhas palabras tamén para eles, tanto a Valentín, que nos acompaña a nosa, a Tania e a Vicente. Gracias pola vosa preocupación e polo voso traballo. A vosa colaboración é imprescindible para acadar cousas como esta. Este é o futuro do noso povo. Estes nenos que hoxe terminan a súa formación levarán, como moitos dos seus antecesores, o nome das Pontes por todo o territorio español e moitos deles tamén no estranxeiro. Cuidemos dos nosos, dos pequenos que agora tamén toman o relevo e todos voltarán para agasallarnos con moitos éxitos. Moitas gracias por acompañarnos hoxe, é un privilexio para nós contar con a vosa presencia. Deixo-vos con Tania. Boa tarde, vou estar acompañada. Valentín, guardando as distancias, non sei se queres que... Vou na deixar, por protocolo. Boa tarde, benvidos e benvidas a este acto de graduación. A verdad é que para o Concello das Pontes é un orgullo contar con un conservatorio profesional de música. Pero este conservatorio non existiría sen todas as persoas que forman parte dele. As cales, desde o Concello, queremos agradecerle o seu esforzo, colaboración e traballo incansable. Primeiro, agradecer o equipo humano do Conservatorio, as familias, AMPA e, sobre todo, aos alumnos e alumnas, rapaces e rapaces que temos hoxe aquí, que son un exemplo de traballo, de esforzo e do que estamos moi orgullosos.
Vos desexamos que teñades moita sorte, que se decidides, vos animamos a necesidades cos estudos musicais, se decidides dedicarvos profesionalmente a ello, de seguro que vades ter moitos éxitos como outros compañeiros e compañeiras que así o demostran tocando, demostrando o seu talento por todo o mundo. Sin máis, vou dar a palabra, as palabras Valentín ou Vicente. Moitas gracias. Pues nada, simplemente reiterar as palabras da compañera de Tania, agradecer a enorme labor que fan os profesores e profesoras do Conservatorio, agradecer as labores de apoio permanente sempre do AMPA, que saibades que esta idea que tuvo fai moitos anos xa un alcalde que foi Xavier Vilaboi, de crear un espazo onde se formara aqueles rapaces e rapazas que tiveran inquedanzas, tanto eles como os seus pais e nais, pois deu moitos frutos. Como decía a Ventania, é un orgullo saber que temos rapaces e rapazas, hoxe xa homens e mulleres, formadas aquí, neste espazo tan simbólico como é o Poboado das Veigas, pois nas mellores filarmónicas, nas mellores orquestras e nos mellores conservatorios do mundo. Tamén eles formando a súa vez as novas xeracións. O cal é un auténtico orgullo. Recordar unha frase daquel maravilloso dramaturgo inglés de Oscar Wilde, que digamos que ofrecera ao mundo da historia, da literatura e do teatro, pois obras como o retrato de Dorian Gray ou a importancia de chamarse Ernesto, non Gancedo, Ernesto, decía que a música é a arte que está máis preta tanto as lágrimas como os recordos, é certo. Pero tamén é certo que seguramente Oscar Wilde pode incorporar un elemento máis que sería que a música é a arte que está máis preta tamén das ilusións. Creo que a ilusión, as aspiracións de cada un destes rapaces e rapazas e das vosas familias, pois se ten un soporte musical, parece que unha aspiración mellor levada que unha ilusión que se pode convertir en realidade. Moitísimas gracias a todas e a todos, e ao mundo do conservatorio, un mundo moi rico que, lóxicamente, sempre será unha das bandeiras deste povo que ama a cultura desde sempre. Moitas gracias. Bueno, a continuación, ten a palabra o presidente do AMPA do Conservatorio, Jesús Callejas. Buenas tardes a todos. Estaba en tele ya gente, por aquí también, que les hacía señas si querían bajar, por favor. Que también nos pueden acompañar. Bueno, nada, 4 pinceladas de menos a más. Lo primero, el AMPA nos despedimos este año, hemos finalizado porque vuestras respectivas hijas e hijos así lo hacen. Por lo tanto, nada, gracias a todos, gracias a mis compañeros por pensar en mí para ser presidente de este AMPA. Gracias a mi mujer, que me ayudó mucho en el tema, sobre todo las subvenciones de la Diputación, que son súper dolorosas. Gracias a todos. Por supuesto, el próximo AMPA me estoy a su disposición para ayudar en lo que sea necesario. Punto 2, el conservatorio. Qué lujazo tener una institución como esta en las Pontes, ¿no? Esperemos que entre todos podamos mantenerla y potenciarla si es posible, ¿no? Punto número 3, no hay ninguna institución o empresa, o lo más importante en ella son las personas. Por lo tanto, aquí somos profesores, ¿no? Que hacen una labor encomiable. Vosotros lo sabéis bien, y en esta época con la rendición online todavía más, ¿no? Muchas gracias. Pediría un aplauso para ellos también, si puede ser. Vosotras y vosotros. Habéis hecho un esfuerzo enorme, que va nuestro bien, porque formarse musicalmente a mí me da una envidia horrorosa. Por lo tanto, enhorabuena y felicidades. Nos habéis dado una lección en este tiempo de pandemia increíble. Seguid así. Acordaros que esto no ha pasado, lavaros mucho las manos, seguid en mascarilla. Y además de eso, disfrutar todo lo que podáis.
seguir siendo tan buenos como sois y ser muy felices. Gracias. Comezastes esta andadura hai xa 4 anos. Cantas emocións no primeiro día de clases. Profes, asignaturas novas, novos compañeiros. Precisábamos un compromiso. Tardes de traballo, horas de estudo na casa. Tiñamos que convencer a papá e mamá de que mercaran un instrumento. E todos estivéchedes á altura. Cantas risas e xogos no patio, cantos nervos antes dunha audición e cantas novas aprendizaxes. Quen non intentou ensinarlle a alguén na casa a tocar o seu instrumento? Non sabedes o difícil que é? E fostes medrando, como músicos, pero tamén como persoas. Parece que foi onte, pero non é así. Rematades hoxe o primeiro ciclo das ensinanzas de música. Estamos moi agradecidos polo gran traballo que deixades feito. Pero agora tedes que tomar impulso e continuar. Non é doado, requiere moito traballo. Ainda que tedes uns compañeiros increíbles, unha familia que vos anima e apoia, e profes que non deixarán que flaqueedes na vosa determinación. Vivide a música, disfrutádea. Todo é máis sinxelo se se ama o que se fai. E todo é máis sinxelo en equipo. Esperamos vos no seguinte curso, un curso de maiores, que retomaremos cheos de gañas e de ilusión. Disfrutade de verán, ata setembro. Bueno, vamos a proceder a darle su certificado ao Salón de Fundamental. Eso. Jesús Carreiras. Empezamos por Carmen Alén. Siana Barra.
e Sofía Rodríguez. Bueno, hola a todos y a todas, soy Elia, como muchos sabréis, y voy a decir unas palabras para compartir nuestra experiencia en el conservatorio. En primer lugar, quiero agradecer a todas las personas que habéis venido hoy aquí, a los profesores y profesoras que nos habéis acompañado en este camino, a LAMPA por ayudarnos siempre a organizar lo que proponemos y a todas mis compañeras y compañeros, tanto a los que se gradúan hoy conmigo, como a los que tuvimos el placer de compartir tiempo con ellos e interpretar música. Algunas de nosotras llevamos más de 10 años. Algunas de nosotras llevamos más de 10 años yendo al conservatorio. Pasamos por educación musical, luego por grandes mental y finalmente... Llevamos una mochila enorme a la espalda, cargada de festivales, de audiciones, de conciertos, de excursiones y un sinfín de experiencias. Y otras no tan buenas, como fichas de 100 intervalos de hoy y algún que otro disgusto por alguna bronca de algún o alguna profe. Pero eso ya es algo pasado. Llevamos muchos años siendo compañeros y compañeras. Y por ello, esta despedida es un poco amarga. Este curso no empezó con buen pie, porque le rompimos un poco la cabeza a la directiva con los horarios y nos enfadamos un poquito con Mari. Luego nos dimos cuenta de que faltaba siempre Cosme y creo que en pocas clases nos olvidamos de nombrarlo. Javi llegaba siempre tarde, Atía reivindicaba los valores de la música tradicional siempre que había ocasión, Carmela seguía mientras miraba el móvil, Sofía con los cascos puestos de música a todo volumen, Martín sufriendo ataques de risa y Tía contando chistes malísimos, Álvaro emocionándonos cada vez que interpretaba una pieza, Aarón siendo el calladito, pero trabajando como deberíamos haber hecho todas en muchas ocasiones, y yo, pues esperando ser una buena compañera para ellas durante todo este tiempo. Para terminar, solo os quiero pedir que apoyéis a los músicos y músicas, porque no siempre es tarea fácil serlo, y que disfrutéis mucho de la música porque es lo que hoy nos ha traído aquí, y lo que espero que nos lleve a muchos sitios más. Seguiremos creando, disfrutando e interpretando música. Gracias una vez más a todas las personas que nos acompañasteis en este camino y gracias por haberme escuchado.
pais enchían por primeira vez un gran patio de risas e nervos. Estaban a comezar unha andadura que endexamais olvidarían. A primeira clase de linguaxe con compañeiros novos. A primeira clase do instrumento que eles escolleran. Por fin poderían collelo coas súas propias mans. Moitos profesores novos. Tiñas malas linguas que algunha bruxa hai. E a velas hailas. E fostes crecendo. Cancións inolvidables, eterminables fichas de intervalos, audicións, concertos, exames, excursións, e fomos creando unha gran familia. Compartimos moitas vivencias, compartimos inquedanzas, compartimos moitísimo traballo. E chega o momento de avanzar. Algúns seguirán estudando música, outros teñen decidido que o seu camiño é outro, pero de calquera xeito, sabemos que a música sempre estará presente nas vosas vidas. Formades parte desta gran familia. Non o esquezades. A nós só nos queda desexarvos que teñades moitísima sorte, terdes moito éxito, seguro, e non esquezades de compartilo con nós. Voltaredes a esas clases onde haberá outros pequenos alumnos que vos mirarán con admiración e respecto. E voltaremos a compartir música, como levamos máis de 10 anos facendo. Que teñades moita sorte. E noraboa, rapaces!
Valentina, Casi me lo quitan, ¿eh? No, vamos a sacar. Bueno, pues empezamos por Lucía la Santa. Carmela Domínguez. Antía Franco. Álvaro García. Amador García. Elia López. Javier Peizoso. Cosme Murillo. Martín Pena. Mario Piñeiro. Sofía Ramos. Bueno, e ata aquí o acto de hoxe. Noravón unha vez máis a todos os que se gradúan, tanto os pequeniños que nos veremos cada ano, como os que saca bastos profesional,